dixo antes o presidente, era unha muller feminista. O que pasa que hai moitos anos, antes do Congreso Universal que se fixera no ano 1985 en Santiago, a Rosalía era unha poeta popular, era unha poeta do povo. A xente das vilas, a xente das aldeas cantaba os seus cantares, as súas coplas, e era ben coñecida, e chamaban a Santiña porque a súa vida, supoño que xa coñecedes todos, non, eu non teño que parar en eso. As circunstancias do seu nacimento, claro, marcaron a moito. A xente chamáballe a Santiña, non coñecían máis que isto. A partir do ano 1985, con Congreso Universal, foi cando se empezou a estudiar a Rosalía. Entonces, eu foi cando escoitei aquelas palabras feminista, romántica, realista, folclórica, galeguista, social e feminista. Entonces, a partir dese momento, é cando xa se considerou. Me encanta o que falou o presidente, porque estou recordando todo o que dixo. Cando lle quería mercar un libro de Rosalía, e que parecía que era casi un certo desprecio, é que Rosalía era unha escritora do povo. Hoxe, claro, é unha escritora, que antes unha escritora universal. É a escritora máis grande que temos en Galicia. Dixemos aparte a Curros Enrique da época e tal. Rosalía é a máis grande escritora que temos. Rosalía, no momento, finales do século XIX, remataba o romantismo, comenzaba o realismo, pero dúas figuras conseguiron que ese movimento literario permanecese, e foron Bécquer e Rosalía de Castro. Porque claro, a Rosalía de Castro tamén la estudiamos en castelán, porque a Rosalía tamén escribiu en castelán. Entonces, esas dúas figuras son que lle chaman os últimos románticos, os últimos escritores do romanticismo. Vou para